Dentro da programación polo 8 de marzo, a Concellería de Igualdade da Pobra organiza un curso de autodefensa para mulleres que terá lugar o sábado día 23 no Pabillón de Venecia. Esta formación é unha formación dirixida a mulleres entre maiores de idade para darlle ferramentas para actuar en casos de violencia, ante situacións violentas. A instrutora deste curso é Cristi Tojo, que conta cunha extensa carreira como docente en artes marciais e facilitadora en autodefensa feminina, así como un amplo palmarés en diversas competicións a nivel estatal. Leva máis de 21 anos como docente en artes marciais, en diferentes modalidades de arte marciais, e destes 21 anos leva 13 como facilitadora de autodefensa feminista. Cristi Tojo ten un longo palmarés e entre as medallas que ten no seu palmarés conta unha medalla de ouro a nivel internacional na modalidade de parakarate e 19 medallas estatais en diferentes modalidades. As interesadas en participar poden inscribirse a través do Servizo de Igualdade. Disporán ademais dun obradoiro de conciliación para deixar os cativos mentres se desenvolva a acción formativa, entre as 10:30 e 1:30.